As persoas xubiladas de Guitiriz xuntáronse un ano máis en torno á mesa para compartir unha xornada de celebración. A festa do xubilado reuniu 580 veciños e veciñas en Parga, os que acompañou a alcaldesa de Guitiriz, Marisol Morandeira, o deputado Pablo Rivera e o alcalde de Xermade, Roberto García, xunto a membros da corporación guitiricense.